en todos los viaxes que fixo ao longo da súa vida, nunca esqueceu as súas raíces. Porque era moi xibarita. Convertiuse no primeiro emigrante español que ao cal lle saleu gratis a viaxe tanto de ida como de volta, de ida como polizón e de volta como expulsado do país. El sempre suxire, nunca impón. Por eso, el capta un problema, non conta unha noticia. Un senso de humor moi fino, unha retranca inmellorable. Porque non tiene predecesores, ni tiene sucesores, es único. Es prácticamente perfecto. Lo que más me gusta es su estilo. Era un maestro.